Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de marzo. O primeiro punto é a aprobación. Se procede a acta da sesión anterior. Se vos parece, pois dámola por aprobada. Punto número 2, expediente 163/2026, que é modificación de créditos 2 do ano 2026. A palabra a portavoz. Boa tarde a todas e a todos. Este primeiro punto pois fai mención, como ben anticipou o alcalde, a unha modificación de crédito que está relacionada, bueno, pois con incorporar a cuantía de gasto que corresponde pois co proxecto de mellora paisaxística das instalacións municipais a Cortiña e Pazo da Marquesa. Esta incorporación de crédito contén a cuantía xa anticipada para este proxecto de 295.968,59 e a cuantía restante, que é a que falta pois para completar o custe íntegro do proxecto pendente do seu ingreso, que é de 73.184,19, sendo pois a cuantía total orzamentada na partida de gasto 369.152,78 euros. Juan. Bueno, tendo en conta que sempre estamos a favor de mellorar as infraestructuras do Concello, parece boa idea solicitar os fondos PRTR para invertir no Concello. Sin embargo, existen algunhas dúbidas en canto ao non cumprimento da estabilidade orzamentaria, que se explicou outro día na comisión, que posiblemente sexa un tema contable, e igual no plazo de execución, porque é a finales de xuño deste ano. Entón, igual, tendo en conta que as administracións sempre teñen trámites, plazos, igual, bueno, se cada se podía haber agilizado algún trámite por parte do Concello, pero bueno, ainda así sería unha mágoa ter que devolver os cartos. Belén. Pola nosa parte, despois das preguntas feitas na comisión informativa e contestadas esas preguntas, entendemos que estamos a favor de que se fagan cousas no Concello, claro que estamos a favor, pero o tema de que non cumpre co obxectivo de estabilidade, entendemos que hai que ter un pouco de bueno, máis que nada de ser un pouco prudentes. Entonces, o noso voto, como dixen na comisión informativa, será abstención, porque entendemos que a situación actual pois deriva dunha falta de xestión e planificación orzamentaria en exercicios anteriores, que obrigan a transformar esa financiación afectada pois en remanente e a utilizar mecanismos que derivan pois deterioran a estabilidade orzamentaria, como é o caso de crédito extraordinario, que neste caso pois é o causante de que non se vai a cumprir ese obxectivo de estabilidade. Por lo tanto, o noso voto será abstención. Só por unha dúbida que me queda das intervencións que se fixeron, non? Este asunto é un puro trámite administrativo. Os tempos, é certo que os tempos son moitas veces non son os que todos quixéramos, incluso moitas veces non imputables ao Concello, senón por tardanzas de outras administracións na emisión de informes sectoriais que condicionan o proxecto e que as súas modificacións pertinentes. Neste caso tamén, ao tratarse de fondos europeos, tamén son máis enrollosos, se queremos, que cando se fai con fondos propios da Xunta ou da Deputación ou do propio Concello. Pero, con todo iso, os plazos contamos en telo rematado no prazo que marca a transición xusta. O que non acabo de entender é
cal era a opción para non incurrir nesa figura que ti dixeche, non deixa de ser unha cuestión puramente administrativa. A única solución é renunciar a unha subvención, porque sí, para non incurrir niso tens que renunciar á subvención. Se podía haber presupuestado no 2024 e non se presupuestou. A resposta foi... Non, porque no 2024 non sabías se tiñas ou non o proxecto. Si, xa tiñas ingresados os cargos. Non, porque houve que modificar o proxecto. E non sabíamos se Transición Xusta o aceptaba ou non. Houve que modificar o proxecto inicial, houve que modificar porque a Xunta, Augas de Galicia, non deixou utilizar o dominio público hidráulico. Non deixou utilizar ese porque non, cando se solicitou, un dos requisitos é que a actuación fora en terreos públicos, ben señan do Concello ou de outras administracións ou cesións. Con esa premisa o Concello certificou que eran terreos públicos porque parte do proxecto iba en dominio público hidráulico. A cuestión é que Transición Xusta exigía que houbera unha cesión ao Concello dese terreo. Legalmente non pode haber unha cesión de dominio público hidráulico. Entón, Augas de Galicia nunca pode deixar facer unha obra, como fixo, porque incluso o paseo fixo parte de Augas de Galicia, pero nunca che poden ceder o dominio público. O dominio público non se pode ceder. Esa foi a cuestión que retrasou o proxecto, que obligou a modificar o proxecto, é que aprobara de novo Transición Xusta. Aprobaronos, excluindo esa zona, aprobaronos o proxecto. Por lo tanto, non podíamos, entendo os teus medos, que é unha cuestión puramente administrativa, xa hai que incurrir en desequilibrio presupuestario por unha cuestión desas, pois incurres, non hai ningún problema. O problema sería ter que renunciar a facer un investimento que financian ao 100%, recordo que financian ao 100%, por esa cuestión que estás dicindo ti agora. É unha cuestión puramente administrativa. O Concello xa ten os cartos, houbo que meter máis porque non nos ingresaron ao 100%. 100% ingresa xo cando xustifiques. Votos a favor, votos en contra, abstencións, apróbase a modificación de créditos. Punto número 3, expediente 124/2026, convenios, aprobación, modificación ou extinción. Ten a palabra Mari Carmen. Ben, trátase de outra cuestión de trámite. Falamos de aprobar un texto modificado do convenio marco en materia de envases domésticos, de envases lixeiros e de papel cartón dun só uso. O texto de dito convenio está anexo no expediente e require, pois, da súa aprobación polo pleno. Non hai moito máis. Juan? Nada, a favor da adhesión ao convenio dos envases lixeiros este que se pega. Belén? Falado na comisión informativa, puro trámite, xa dixemos que estábamos de acordo. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 4, moción do Grupo Municipal do PP sobre a grave problemática do lobo e a defensa do sector gandeiro. A palabra de Belén. Bueno, pola nosa parte, pasamos a ler a moción sobre a grave problemática do lobo e a defensa do sector gandeiro. Nos últimos anos e de maneira especialmente preocupante, nos últimos meses os ataques do lobo ou gando estánse a converter nun problema cada vez máis grave para os gandeiros e gandeiras do noso territorio e do conxunto de Galicia. A presencia cada vez máis habitual desta especie nas proximidades de vivendas e explotacións gandeiras está a provocar numerosos ataques e a morte de animais das distintas cabanas gandeiras, entre eles tenreiros, boldros, ovellas e cabras, pero a situación chegou xa a extremos nos que mesmo cans que se atopaban atados nas propias vivendas foron atacados, xerando unha crecente alarma social sobre a veciñanza. Esta realidade está a provocar importantes perdas económicas para os gandeiros que ven como o seu traballo, o seu esforzo e o seu modo de vida se ven gravemente ameazados.
A situación está a afectar especialmente a gandería extensiva, un modelo productivo fundamental para o mantemento da actividade no rural, a prevención de incendios e a conservación da paisaxe. Nos últimos anos, a política estatal en materia de xestión do lobo xerou unha gran polémica e unha forte contestación social no rural. A conclusión da especie no listado de especies silvestres en réxime de protección especial no ano 2021 limitou de maneira importante as posibilidades de control da poboación, provocando un incremento de preocupación no sector gandeiro. Aínda que recentemente se produciron cambios normativos que permiten recuperar determinadas ferramentas de xestión ao norte do río Duero, a realidade é que os ataques do gando continúan a producirse e a xerar graves consecuencias para moitas explotacións gandeiras. Por iso, resulta necesario avanzar cara a unha xestión equilibrada que permita compatibilizar a conservación na especie coa protección das explotacións gandeiras e coa seguridade das persoas que viven e traballan no medio rural. O rural non pode ser sacrificado en nome de políticas afastadas da realidade do territorio. Defender o rural é tamén defender o equilibrio entre a protección da fauna e a protección das persoas e das actividades económicas que sosteñen o territorio. Por todo o exposto e apelando ao sentido da responsabilidade institucional desta corporación, o Grupo Municipal Popular somete á consideración do Pleno os seguintes acordos. Instar o Goberno de España a garantir un marco normativo que permita unha xestión eficaz e equilibrada da poboación do lobo, tendo en conta a realidade do medio rural e a protección de explotacións gandeiras. Instar o Goberno de España a que recoñeza que o estado de conservación do lobo é favorable, tal como se acreditou no informe aprobado polas comunidades autónomas. Permitir ás comunidades autónomas, en particular a Xunta de Galicia, adoptar medidas de control de poboación e batidas controladas, baixo criterios técnicos e de seguridade para reducir os ataques ao gando e garantir a protección das explotacións gandeiras. Recoñecer e defender o papel fundamental do sector gandeiro, especialmente da gandería extensiva, como actividade esencial para a economía rural e fixación da poboación e conservación do territorio. E dar traslado deste acordo ao Goberno de España, a Xunta de Galicia e as organizacións representativas do sector gandeiro. Bueno, o que ven a decir, máis ou menos, así en resume, é que desde hai unha certo tempo, desde hai anos, pero sobre todo nos últimos tempos, pois a situación que provoca os ataques do lobo para os nosos gandeiros, tanto en Galicia como tamén pasa no noso concello tamén, pois está provocando grandes perdas económicas e morais, non só económicas. Entonces, a necesidade de buscar unha solución para que se poida solucionar ou ver unha forma de convivir, o sea, non se trata solo de que non haxa lobo, senón que o haxa, pero que se poida vivir, ademais, os gandeiros poidan tamén vivir e ter unha posibilidade económica dentro do rural, por este motivo. Entón, hasta aquí chegamos a conclusión de que era necesario xa por varias persoas que nos falan e nos contan, veciños que tamén lles pasa e que creo que tedes tamén constancia en algún momento de comerlles as ovellas, algún can cerca da casa, poldros máis noutros concellos cerca, pois incluso teño falado con algunha persona non hai moito tempo tampouco que me di que este ano van 46 poldros, cuidado, 46 poldros non é pouca cousa para unha persona que ten certo gando dentro da actividade gandeira extensiva. Entonces, bueno, creo que é unha forma de traer un problema que temos nos concellos limítrofes e no noso tamén, de buscar unha solución que sexa un pouco boa para todos. Juan. Bueno, si tendo en conta que o reto sería garantir unha convivencia ordenada entre as poboacións desta especie, a actividade gandeira, a seguridade das persoas,
E poderían utilizarse diversas vías, liñas de actuación, como os sistemas de indemnización rápidos e eficaces, apoiar as explotacións máis afectadas, asumir custos de prevención, como peches ou uso de cans. Pero recentemente o Tribunal Superior paralizou as batidas que se poden facer con a legislación porque a Xunta non especificou claramente os criterios que exigidos. Por lo tanto, a legislación permite esas batidas controladas que en outras comunidades se fan. Entón, sí, consideramos que a colaboración entre todas as administracións pois, é o máis útil e o máis recomendable sempre. María. Ben, pola nosa parte, en primeiro lugar, bueno, pues, creo que hai unha trayectoria recoñecible do apoio incondicional por parte do BNG ao sector gandeiro en todas aquelas problemáticas que existen e que lles afectan a viabilidade e sendo conscientes de que é un sector estratégico tanto para o plano económico, para o desenvolvemento do rural, para fixar poboación e para cuidar do territorio. En segundo lugar, efectivamente, estamos falando pois, dunha cuestión que é unha realidade, que é unha situación pois, que están a vivir os gandeiros de xeito cada vez polo menos a opinión pública o que di máis regular, sin ter, tamén o digo, alcance pois, os datos obxectivos, pero é algo que está pasando e coincidimos efectivamente en que é unha cuestión máis que se ven a sumar a outras tantas que padece o sector gandeiro e efectivamente coincidimos na necesidade de poñer en riba da mesa solucións e mecanismos. Pero, efectivamente, creemos que do que hai que falar son de solucións porque aos gandeiros isto lles está pasando. É unha cuestión real. Hai ataques, perden cabezas de gando e do que temos que falar é de solucións. Entón, hai unha moción que no seu relato pois incide en certas cuestións e pola nosa parte o que nos gustaría é facer pois unha emenda a moción propoñendo pois a sustitución do punto 3 por este outro que vos fago chegar para que se poida valorar se aceptades ou non a proposta de emenda na que a nosa proposta é instar a Xunta de Galiza no punto 3 a desenvolver de maneira efectiva e urxente o Plan do Lobo de Galicia aplicando as medidas previstas en materia de prevención, apoio ás explotacións e convivencia coa fauna salvaxe, reforzar as liñas de axuda destinadas á prevención de ataques, nomeadamente para instalación de peches, adquisición e mantemento de mastíns e outros sistemas disuasorios e garantindo que estas cheguen de maneira suficiente en tempo ás explotacións afectadas, establecer un sistema de compensación polos danos causados pola fauna salvaxe que sexa áxil, xusto e suficiente, garantindo o pagamento en prazos razoáveis e adaptando as perdas reais das explotacións. Impulsar a participación activa do sector gandeiro na definición das políticas de xestión do lobo a través de órganos de diálogo e coordinación, adoptar medidas integrais de ordenación do territorio e apoio ao medio rural que contribúan a reducir os conflitos coa fauna salvaxe, abordando as causas estruturais do problema e aplicar medidas de control selectivo da poboación do lobo exclusivamente en casos justificados e con base a criterios técnicos e científicos no marco da normativa vixente. Queremos incorporar esta parte porque, logo de todo, entendemos que hai que incidir en medidas concretas e reais que atendan ao que xa lles está pasando aos gandeiros con independencia de que poidamos solicitar revisións normativas que sabemos que son lentas, pero no inmediato o que queremos incorporar con esta proposta é solucións e sobre todo as medidas de prevención que sabemos que contribúen e moito a reducir a incidencia destes ataques. Ben, pola nosa parte
Entendemos que o punto número 3, que permitir ás comunidades autónomas, en particular a Xunta de Galicia, adoptar medidas de control de poboación e batidas controladas, non estades de acordo. Entendemos que Porque no outro punto que aportas non está incluído. Punto F. Aplicar medidas de control selectivo de poboación do lobo exclusivamente en casos xustificados e con base a criterios técnicos e científicos no marco da normativa vixente. Normativa vixente... Claro, é o que di a sentencia do tribunal. Que estea ben justificado, que se aporten datos, porque é posible. E isto é o que contempla o punto F da emenda. Aceptamos. Aceptado. Vale. Pasamos a votación. Con esa engádega, con esa sustitución, votos a favor da moción, apróbase por unanimidade. Punto número 5, dar conta dos decretos da alcaldía do 28 ao 117 do 2026. Punto número 6, dar conta da rendición da execución do cuarto trimestre do 2025, orzamento do 2026 e tipos impositivos do 2026. Pasamos ao turno de rogos e preguntas, se antes hai algunha moción por vía de urxencia, se non pasamos aos rogos e preguntas. Algún rogo? Luís? Xa o ano pasado vos comentei que agora estamos na primavera, ven aí o brao, se hai alguma maneira, a xente e os veciños queren nado libre polas mañás na piscina, unha vez que hai cursos tampouco penso que o custo vai ser o mismo, está o monitor marcar con un cono desta parte para aquí o curso e aquí para ali nado libre, non sei se é posible ou non este ano, que estamos a tempo. Pode ser, sí, a ver, podemos miralos se é compatible cos cursos de natación, non hai ningún problema, porque hai socorrista. A ver, a xente que o mellor traballa pola tarde, que ir pola mañá. E outro rogo, que xa yo teñan comentado a Manuel Beceiro, hai unha farola ali no outeiro, na pista que sube hacia a piscina, que difurca para o inxerto, que está metido no medio das tullas, que non alumbra nada, que é un tramo cego, e me dixeron os veciños se había alguma maneira de mirar iso, de quitala. Non se ve nada, además que está tapada total, tapada total. Mais? Juan? Nada, agora que mellora o tempo, que se estea vixiante de... A ver se se mellora o centro de saúde, para que non volva a entrar agua a outros anos. O centro de saúde. Agora que dixo o Sergas que cando mellora o tempo ibase cara das obras de mellora para que non entre agua, pois agora que está acabando por fin. Te refires a estar pendentes de que se... Sí, máis que nada vixiante, sí, que eu penso que veu o arquitecto, estuvo mirando por aí, pois bueno, pois levalas a campo. Nada máis, eso, non está vixiante. Sí, é competencia dos Sergas, é dicir, falaremos co... Sí, bueno, sí. Te refires a que esteamos... Falamos aquí ou... Sí, podemos poñernos en contacto coa xerencia da área sanitaria e ver cando van... Sí. Mais? Preguntas? Luís? O homenaxe a Manolo Seco seguimos sin saber nada, é tan difícil, levamos un ano esperando. Estamos traballando neno. É difícil tamén, un home que xa o reconoceron de outros lugares e que no seu municipio levamos un ano esperando. No seu municipio xa se ten recoñecido Manolo Seco, recoñéceselle sempre se lle reconoceu. Outra cousa é que tipo de homenaxe, dicir, homenaxes a Manolo Seco teñese feito varios, incluso algún recoñecemento, sin ir máis lonxe, nun partido cando se ascendeu ao voleibol, entregaronlle unha placa pois en agradecemento ao traballo feito por el, sin ir máis lonxe no reportaxe que se fixera
no informe Robinson, que é un reportaxe que tuvo bastante trascendencia mediática por ser un informe Robinson, por ser un programa de moita audiencia, pois a persoa protagonista, o que iniciou o reportaxe foi Manolo Seco, non foi iso é un recoñecemento que todo o mundo que coñece a Manolo Seco pois o ten claro. Outra cousa é o tipo de recoñecemento que se lle pode facer, que hai que buscar a maneira, non? Hai que buscar a maneira, é dicir, falábamos a posibilidade de facer de poñerlle o nome a un campeonato de voleibol, pois poñerlle o nome del, pero bueno, son cousas que hai que compatibilizar con máis actores que o propio Concello, non? Non sei se me entendes. Ou ti tes algunha proposta en concreto, é dicir, que é o que pretende, que é o que proposte facer, por exemplo? Propostas hai moitas, eu, por exemplo, o pabellón poñerlle o nombre dele. Sí, bueno, pero iso son cousas que aquí carecemos de un regulamento de como se chaman estes regulamentos de homenaxes a maioría dos regulamentos que teñen os concellos para ese tipo de iniciativas, pois fálase de persoas que xa non están, e afortunadamente Manolo Seco ainda está. É dicir, persoas que, Ramón Raña era unha persoa que en San Sadurniño había certa unanimidade social para adicarlle algo en San Sadurniño, facerlle un recoñecemento. Claro, fixose o recoñecemento cando morreu, porque despois de morto, pois fixose o recoñecemento, fixose un nome a unha plaza, a unha persona viva poñerlle o nome dunha rúa, pois ten as súas dificultades, non? Porque xe unha persoa que todo o mundo lle recoñecemos e pasado mañá pode ser unha persona que todo o mundo odie. Ao día seguinte non lle vamos quitar o nome á rúa, non, entendes? É dicir, é que eso xa sucedeu. Non hai problema ningún. Como xa sucedeu? Personas que se lles puxo un nombre por un acto que fixeron, ou quitarlle a medalla que lle deu. Non, pero isto é un comentario, non é dicir que non pasa nada tampouco, que ao non haber nada regulado, é dicir, hai que buscar, é unha cousa que hai que falar con el tamén, as persoas, a persoa que está aquí, hai que falar con el que tipo de recoñecemento, porque o mellor é unha persona, o mellor diche que non quere que lle fagan un recoñecemento, entendes? Eso leva un ano esperando para fazer. Leva tempo, sí. É bastante complicado, sí, bastante complicado. Bueno, mira, outra pregunta que os veciños que, bueno, igual non sabedes nada. Sabedes algo do cierre das galiñas? Se poden soltar, se non, tedes algunha noticia? Xa se pode, hai 10 días, polo menos. Podense soltar? Tu vestes comunicación aquí no Concello? Saleu na Voz de Galicia, aquí a Xunta non comunica nada, pero saleu xa... Sí. Pois eu de aves non entendo. Poden soltar, entonces? Sí. Bueno, podese soltar, Manolo, pregunta, é dicir, a mellor temos que trasladar esa pregunta a quen corresponde, é dicir, non vai a salir mañá que o Concello de San Sadurniño dixo que se podían soltar galiñas, é dicir, non temos... Non hai comunicación ninguna oficial, digamos. Non, é que eu penso que... Aquí non se comunicou nada. No Concello non hai ninguna comunicación, pero o mellor non teñen que comunicar, o mellor non lle van comunicar os concellos, eu non sei se lle van comunicar os concellos. Pero podese preguntar, Eso, podedes facer un... Bueno, agora a xente que ten galiñas ten a súa explotación, aínda que seña pois para consumo identificada. E normalmente, cando hai unha cuestión de peche ou, non sei, agora con calquera cosa de vacinación, normalmente o que pasa é que te chega un aviso. Non. Eu teño as dadas de alta, a mí nadie me dixo de cerralas, a mí personalmente nin de abrilas. Pero aquí saleu a lei, tampouco se dirixiron para claro, comunicar eso. aunque tenes as dadas de alta non che manda nada. Desde toda a prudencia do mundo e rigor, creo que como administración pública non debemos decir, creo que quen non ten que decir é a Consellería competente, que tamén é a que deu a instrucción. Como administración, se podedes preguntar e que os veciños enteren, pois... Vale. Sí, a ver, podes preguntar. Cerrou a Xunta, a oficina agraria nisto, o día veterinario. Sí, a ver, por facer esa consulta e despois informar na web do Concello se pode xa, pois non hai ningún inconveniente.
Máis preguntas? Eu vou vos preguntar de novo como van os trámites para devolver o 10% do recibo do lixo que se cobrou erróneamente, porque parece ser que faltaba pouco no último pleno, fai 2 meses para acabar os trámites, pero os veciños de momento non recibiron o seu diñeiro, non sei como vai o tema. Pois deben ir bastante avanzados. Eu penso que tamén depende, que me corrixan, tamén depende de que na Diputación teñen como é, os... A Deputación vai por procesos, que chaman. Fan 4 procesos no ano. Sí. Se non entrou neste, pois seguramente ata xullo, pero non depende de nós en que... Entonces, que tramo, claro, a información que podemos trasladar desde aquí aos veciños é que seguramente ata xullo non estea feito. Que se está traballando, eu supoño que se estará tamén acabando cos que non teñen domiciliado aí atrás estaban na administración, estaban buscando o que eran números de conta de... A lista a temos, o que pasa que algunhas contas pois decatámonos cando se mandou o ficheiro, pois de que hai algunha conta que lle falta un número, contas que seguramente as que temos son as antigas, que xa non son, pois, por exemplo, a típica conta que era de Caixa Galicia, que agora é a banca, entón cambio o díxito de control, que non é o mesmo, entón sí que temos aí algunha, pero eso só afecta a xente que pagou en man. O que non ten domiciliado. O que non ten domiciliado, os domiciliados mandáronse en xaneiro. Vale. Estás niso. Máis preguntas? Vale, se non hai máis preguntas, levantas a sesión. Sí.